Tamén se viron tropezos na primeira futgal. Só o Unión puido puntuar logo de vencer ao Amenecer. Abanqueiro, Valiño e Esteirana caeron nos seus duelos desta fin de semana. Complican as cousas para a meirande parte dos equipos do Barbanza que están a disputar a primeira futgal. Esta 10ª xornada deixou un balance negativo, xa que só puido ganar o Unión. O Abanqueiro cedeu pola mínima ante o Campo Lameiro, o Valiño encaixou 4 goles do Cuntis e a Esteirana outros tantos do Bizoño. A nota positiva desta fin de semana protagonizouna unha vez máis o Unión. Os tasados están nun gran estado de forma e suman 4 vitorias e un empate nos últimos 5 partidos disputados. Nesta ocasión, os vermellos visitaron os Lampáns, onde se mediron o Amanecer. O conxunto local foi un oso duro de roer, aínda que os rianxeiros tomaron a dianteira antes de cumprirse o primeiro cuarto de hora de xogo. Sergio Nieto non perdou e colocou o 0-1. O Unión quería tranquilidade, polo que optou por buscar o segundo tanto, que non daba chegado. O Amanecer, ben plantado, non concedeu moitas ocasións, e o marcador non se volveu a mover. 0-1 para os dasados, que seguen terceiros en postos de promoción no grupo 5. O Abanqueiro visitou o feudo do Campo Lameiro, cuarto, e deu moita guerra. Os boirenses saltaron coas ideas claras ao verde da chanciña e un ataque seu converteuse en pena máxima que Alberto Torrado transformou no primeiro tanto da tarde e poñía por diante o Abanqueiro. Os de Jorge Fajardo aguantaron a súa vantaxe durante a meirande parte do choque, ata que no 81 o Campo Lameiro aproveitou unha ocasión para poñer as táboas. Cando parecía que cada equipo se ia levar un punto, os locais deron a volta ao partido no 96. Dura derrota do Abanqueiro logo de ter contra as cordas o cuarto clasificado do grupo 5. Os boirenses pechan a xornada 14º con 4 puntos de marxe co descenso. E dai segue sen saír o Valiño, que esta fin de semana volveu a perder. O Atlético Cuntis visitou o Cabo de Cruz, onde se impuxo con contundencia o conxunto local. No minuto 21 os de Cuntis abriron a lata e 5 minutos despois xa vencían por 0-2. Os intentos boirenses por acurtar distancias non foron frutíferos e na segunda metade os visitantes afondaron na ferida local. Anotaron 2 tantos máis, no 77 e no 82, que deixaron fora de combate o Valiño. 0-4 final, segunda derrota seguida do Valiño, que segue penúltimo e ten a permanencia a un punto. Mentres que no grupo 2 as cousas non melloran para a Esteirana, que non puido conter o Bizoño. Sen embargo, o inicio estivo de cara por os muradáns, que contaron coa arropo da súa afección e adiantáronse no minuto 7 grazas ao gol de Anxo Caamaño. Pero pasada a media hora de xogo, os visitantes igualaron o marcador, 1-1, co que se consumiron os primeiros 45 minutos. A igualdade rompeu nesta ocasión o Bizoño e dende o punto de penalti no 61, pero a Esteirana busca botando do empate, aínda que sen éxito. Os visitantes amarraron a victoria nos minutos finais cos goles que subiron ao marcador no 85 e no 91. Os de Esteiro seguen últimos e teñen a permanencia a 5.